Galicia é unha rexión española, un país, unha nacionalidade histórica, unha nación. Que somos políticamente? Galicia é un territorio sobre o que viviu desde tempo inmemorial unha poboación cunha historia, unha lingua e unha cultura propias. Conforme á mitoloxía céltica, Pra Pondalo Murguía, o breogán do noso himno, foi un caudillo celta que eles consideran fundador da nación galaica. Por nación, enténdese unha comunidade de individuos unidos por vínculos culturais e lingüísticos e por unha historia común que lles confire unha entidade diferenciada e a vontade política de gobernárense por si mesmos. Galicia mantén o seu nome desde que nos bautizaron os romanos hai máis de 2000 anos. Basicamente, mantemos tamén o mesmo territorio. Aquí fundaron os suevos un reino no século V, pero o verdadeiro reino de Galicia foi o da Idade Media. Na seguinte historia imos coñecer como era aquel reino. O conde de Traba e o arcebispo Xelmírez son conscientes da trascendencia dos feitos que están protagonizando. Teñen asumida a responsabilidade de guiar os pasos do neno Afonso Reimúndez, que pasará á historia como Afonso VII, rei de Galicia. Tanto o conde como o arcebispo, os seus protectores, están sorprendidos do ben que se afai o neno á súa nova vida. Aínda teñen fresca a escena que viviran na corte de León, cando fillo e nai se separaran por razóns de alta política. Aquel día, Afonso VI, rei de León, reuniuse na corte co conde de Traba, o futuro papa Calixto II e o bispo de Compostela, Diego Xelmírez, para comunicarlles que lle deixaba o reino de Galicia á súa filla Urraca, nai do neno. Pero no caso de que Urraca volvese casar, o seu neto Afonso sería señor de Galicia. O vello rei fíxolles prestar aos presentes xuramento de defensa e protección dos lexítimos intereses do príncipe. O conde de Traba, aio do futuro rei, e o propio Xelmírez son os encargados de instruir na educación e na política ao pequeno Afonso, para que poida levar con sabiduría a coroa do reino de Galicia, que daquela abranguía tamén o condado de Portugal. Este é o castelo de Guimaraes. A tradición histórica lusa di que aquí naceu Portugal. O nacemento do reino de Portugal prodúcese cando os territorios do sur do Miño, as terras do condado de Portugal, se declaran independentes do reino de Galicia. O reino de Galicia esgazouse en dous, polo interese da nobreza portuguesa en crear un espazo de poder propio e pola resistencia do clero de Braga á tendencia centralizadora de Xelmírez e da Igrexa compostelá. Por iso, Afonso VII será rei de Galicia e o seu curmán Afonso Enríquez converterase no primeiro rei de Portugal. O historiador portugués Oliveira Martins fai referencia a este feito apuntando que tal vez sexamos tamén nós, portugueses, nacidos dun retallo da Galiza. Afonso Enríquez foi o fundador da nación portuguesa e, como tal, segue sendo honrado case 1000 anos despois. A convulsión política do reino de Galicia vai obrigar a adiantar os plans pro neno Afonso. A súa nai, Urraca, ao pouco de enviuvar volveu casar con Afonso de Aragón, polo que quedaba invalidada para ser raíña de Galicia. Os nobres galegos, dirixidos polo conde de Traba, defenderon os dereitos do neno á coroa diante das pretensións de leoneses e aragoneses. Xelmírez, en representación do alto clero, buscou a solución que máis lle convén aos seus intereses. Tralo pacto co conde de Traba e unha vez conseguido o asentimento de gran parte da nobreza galega, o arcebispo Xelmírez coroa na Catedral de Santiago ao príncipe neno como Afonso VII, rei de Galicia. Tanto a nobreza como o clero galegos trataban de reforzar con este acto o seu poder fronte a pretensións foráneas. Afonso enfrontaríase en varias ocasións á súa nai e tamén se acabaría enemistando co arcebispo Xelmírez. Á morte de Urraca, Afonso VII sería coroado tamén rei de León e de Castela. Así, o reino de Galicia quedaría unido a estes dous baixo un rei único. Esta é a tumba do conde de Traba, titor de Afonso VII, e aquí está soterrada tamén Berenguela, a dona do rei. En este panteón real da Catedral de Santiago debería de estar soterrado tamén o propio rei, pero o seu desexo non foi cumprido. Afonso VII foi soterrado en León, daquela corte do reino. Nos 46 anos de reinado, Galicia experimentou un crecemento excepcional na agricultura, na pesca, no comercio e no florecemento das cidades e das vilas mariñeiras. Xa vimos que aquel esplendor galego da época de Xelmírez e de Alfonso VII comezou a diluírse nas coroas de León e de Castela e que tivo o seu remate na derrota definitiva da alta nobreza galega a finais do século XV.